é un home cordialísimo, con moita paciencia, porque imagínate un rapaz de 13, 14 anos que iba a facer preguntas. E isto, conversas con el no piso da Troia, onde lle pregunto polo cooperativismo. Explícame non só todo o que representa, sobre todo, o modelo danés do cooperativismo, sino que me explica incluso cousas como a introdución do millo híbrido. Eso queda aí. Cando eu chego a París, esa é unha das razóns porque eu me matriculo nos cursos de Georges Rasser. E é unha das razóns polas que eu, por eses cursos, descubro a existencia dunha biblioteca da embaixada danesa que está precisamente na Sainte-Geneviève, chamase porque ese outeiro de París, onde está no barrio latino, onde está o Panteón, é la montaña Sainte-Geneviève. E aí descubro, efectivamente, toda unha documentación sobre o cooperativismo danés, agrario, etc. E métome, entre outras cousas, invirto moitas horas en traballar e estudiar aí, e de aí sae o primeiro traballo que descubriu, ou redescubriu Carlos, sobre o modelo danés, e despois tamén me meto sobre o cooperativismo como un modelo de, digamos, de modo de produción.